Boa tarde, familia Solla, concelleiras, concelleiros, secretaria xeral, grazas por vir, presidenta da Diputación, alcalde de Poio. Hoxe estamos aquí todos convocados para rendir un merecido homenaxe ao noso veciño Pepe Solla. Só a lembranza de Odeveño me axuda a saber cara onde vou. Escollín esta frase porque creo que define moi ben a Pepe Solla e o seu arraigo ao Concello de Poio. José González Solla, máis coñecido como Pepe Solla, naceu no ano 1929. Dende moi novo comezou a traballar no merendeiro que rexentaban os seus pais, nunha casa de cor rosa, moi característica e que aínda hoxe sigue na Rúa do Adro. O noso veciño, Pepe González Solla, recibiu grande números de galardóns e recoñecemento. Vou compartir algúns deles. No ano 1980 conseguiu a súa estrella Michelin, galardón que aínda conserva e que se convertiu no decano galego dentro dos máis importantes de España. Conseguiu tamén a medalla ao traballo da Asociación de Traballadores da Hostelería de Vigo, membro distinguido do Club Leóns da Peña da Boina, presidente da Asociación de Amigos da Cociña Galega, Premio Pontevedrés do Ano na categoría de Economía, Premios Amigos de Pontevedra. Estes son dalgún dos méritos e recoñecementos que hoxe fai que iramos e que consideremos importante homenaxenar a Pepe Solla. Unha persona recoñecida tanto no eido profesional o máis alto nivel como eido personal. Un home querido pola súa veciñanza. Un home orgulloso de ser de Poio, un home orgulloso de ser desta parroquia de San Salvador e, como non, de nacer na Rúa do Adro. Por iso, vou compartir o acordo que tomamos a corporación, donde estamos todos os grupos políticos, e di o seguinte. O pleno da corporación do Concello de Poio, cos 17 membros presentes física e telemáticamente, votou de forma unánime na sesión ordinaria do 21 de outubro de 2020 homenaxear a noso veciño José González Solla mediante a colocación dunha placa conmemorativa de agradecemento do Concello de Poio na Rúa do Adro, na que naceu, na que viviu coa súa familia e a que iniciou a súa traxectoria profesional. E, por último, xa para rematar, e non menos importante, a min gustaría meter un agradecemento especial con toda a familia Solla por o seu cariño, por a súa colaboración para a celebración deste acto, porque sen esa parte tan importante, pois non sería posible. E, por último, decir que, bueno, que hai persoas que teñen esa capacidade de deixar un pouso na terra, no traballo, na actividade que desenrola ou nas persoas coas que vive e coas que comparte. Ese pouso, esa esencia, é o que a mí me transmitiu a familia Solla. Por iso, que esa esencia perdure moito tempo e así poidamos lembrar a este recoñecido e, ademais, con moito orgullo para nós, veciño de Poio. Moitas grazas. E agora, a continuación, para continuar con este acto, doulle a palabra e, por suposto, agradecemento de estar hoxe aquí con nos a Nava Castro, directora xeral de Turismo da Xunta de Galiza. Moi boas tardes, alcalde, familia Solla, presidenta de Deputación, Corporación Municipal, señoras e señores. En primeiro lugar, pois agradecer a invitación á Xunta de Galicia a poder participar e poder ser testemunha deste gran acto que creo que é merecido e por iso pois estamos aquí e queremos deixar constancia. Gustaríalle estar aquí ao meu vicepresidente Alfonso Rueda, pero bueno, non poido ser posible, pero aquí estamos e sí que me trasladou o máximo cariño, Amelia, para ti, para túa familia, para Suso, para Pepe, por suposto, para todos os familiares e para todos os veciños e veciñas de Poio. Eu, cando coñecín a Pepe Solla, se me permiten, como xa pois, a introdutora pois, xa falou da toda a historia
da vida profesional de Pepe Sollá, pois sí que me gustaría facerlo un pouquiño máis persoal. Cando coñecín a Pepe Sollá como directora de turismo, eu, el, por suposto, pois a gran estrela, non, de toda a vida, que coñecidísimo, eu recordo o meu pai falando da Casa Sollá de toda a vida e das viaxes tamén que se facían falando da gastronomía galega grazas pois a esa Casa Sollá alá por todos os recunchos do mundo e onde sempre pois o gran embaixador era unha estrela como Pepe Sollá. Pero cando nos coñecimos, el, bueno, pois xa con a súa idade, con esa experiencia, con ese saber facer, con esa caballerosidade, xenerosidade, pois el se presentaba como presidente da cociña en galega. Presumía delo, e por suposto sabendo que contaba con unha estrela Michelin, que a cociña era máis alá que a cociña de pois tradicional francesa, a cociña de vanguarda, el estaba aí, pero sí que quería respetar a cociña tradicional galega e falaba diso. Tiña todos os anos, bueno, pois un encontro moi ameno e que nos facía sentir pois en realidade como na súa casa e falando sempre da nosa gastronomía galega. Facía sentir a xente sinceiramente importante. El falaba conmigo como se fose eu a que soubera, e, sen embargo, era el o que me tiña que enseñar a mí. Era un gran maestro e, sobre todo, pois, saber o que tiñamos que apreciar dos nosos produtos. E que así o inculcou tanto a Pepe como a Suso e como a toda a familia o amor polos produtos galegos, por esa gastronomía, por non perturbarlos, senón por darlle o mellor dos que temos, pero o mellor con esa pois calidade, singularidade que se facía dende aquí, dende a Casa Sollá, que se sigue a facer. Non só os deixou o apellido, senón tamén o amor pola gastronomía galega e que sabedes tratar moi ben. Pois iso era o que Pepe Sollá te facía sentir, non? Unha persoa importante, como se foses ti a que máis houvese, e, sen embargo, non sabíamos que non. Pero o igual que o facía con ese respeto, con ese cariño, con esa admiración, pois eu creo que tamén o sabía facer, se me permitides, perdoades, e abuso da confianza, pero cos seus fillos. Soubemos que Pepe Sollá foi un dos primeiros que acadou a estrela Michelin en 1980, como nos recordaba, non? E que sempre era, pois, sinceramente, o que estaba o referente a nivel nacional e tamén en todos aqueles sitios onde todos os galegos estaban, en calquera lugar do mundo, falando sempre de Casa Sollá. Pero tamén o facía coa súa familia. Ele sempre falaba excelencias, tanto de Pepe como de Suso. Bueno, xa non decir da muller, non? Pero eso por suposto, Amelia, sempre estaba contigo, pois en todos os sitios. Pero eso é o que falaba tamén ben de unha persoa que o tivo todo, que o logrou todo, que acadou todo, que sabía facer da gastronomía o millor, pero saber tamén ser padre, saber recoñecer a profesionalidade dos que o seguían. Eu creo que iso fala de Pepe Sollá. Esa era a gran persoa, esa era a persoa que incluso nos presumíamos del, dicindo, pois, Pepe Sollá, queremos ser, bueno, lograr o mellor da cociña galega, da gastronomía, pois, consciente como él. Por iso, moitísimas grazas ao Concello, porque eu creo que é merecido esta placa, este recoñecemento e, sobre todo, a oportunidade de que estea eu aquí, pois porque podo decir que sí que fui unha amiga de Pepe Sollá, que son amiga da familia Sollá e que estou orgullosísima de ter xente coa que se pode falar, coa que son máis humildes sendo o mellor do mundo cando se trata da gastronomía, e, sobre todo, bueno, pois aprendendo deles, aprendendo todos os días, sentíndonos orgullosos e dicindo que aquí hai un concello que tamén decía que era de Pollo, non de Pontevedra ou de Galicia, senón que sabía onde estaba, e por iso eu creo que
tivéchedes non só un pai excelente, senón tamén un gran profesional e un gran embaixador de Galicia. Pola miña parte, nada máis. Moitísimas gracias, noraboa, Amelia, eu creo que nos está a mirar e, por suposto, un bico a todos. Non sei como dicirte, cada vez que me chegas sintome máis longe de ti. Teu pudor foi transmitido, e será neutralizado. Teu pudor foi transmitido. Non importa canto faga, pouco importa cor do ouro. Na corrida o teu afecto, a medalla é sempre bronce. Sou orfa da tua tenrura. Pouco me salta a vista cando chega recto e firme. Que pouco podo facer para facerte mudar. Teu pudor foi transmitido e será neutralizado. Teu pudor foi transmitido. Se soubeses abrazar de vez en cando bicar, e os recantos imperfectos con menos rigor apuntar. Quen sería eu? Sou orfa da tua tenrura. Cando estamos ti máis eu e ao meu lado adormeces, un océano nos separa, mas ti non sabes de nada. A tristeza que me cala, a canción que se repite, o amor foi recibido a pesar do que ti calas. O amor foi recibido a pesar do que ti calas. Grazas. Bueno, e agora a continuación, e agradecendo ademais, porque dende un primeiro momento, dende o primeiro convite aquí estivo sin dubidalo, darlle a palabra á presidenta da Diputación, Carmela Silva. Moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos. Hai actos que están cheos de emoción e que incluso a xente que estamos acostumadas a falar en público, pois costa, non? Porque hai algo que pulula no ambiente que é moito máis forte que a palabra, que son os sentimentos, que son a emoción e o orgullo, non? De a nosa xente, do que a nosa xente é capaz de facer, e o seu deses días. Querida Marga Caldas,
que conduces este acto fermoso, seguro que quedará para sempre guardado dentro, pero tamén para todas e todos os que participamos, para a directora xeral de Turismo, que fixo unha fermosa intervención chea de cariño e de afecto, para o alcalde de Poio, que seguro que crece 2 metros cada vez que fala da familia Solla, de Pepe Solla, que nos homenaxeamos, porque falar de Solla é falar de Poio e é falar de orgullo dun pobo moi grande como é o pobo galego en cada un dos seus lugares. Eu perdín a miña nai, sempre suben que era sabia, pero dende que me falta me dou conta de que era moito máis sabia do que eu creía que sabia era. E decía unha cousa, eu cada vez repito máis o que di, porque intento ser sabia, non o conquiro, pero digo, a ver si repetindo o que ela di, me fago algo sabia. Decía que as casas se construen poñendo pedra a pedra, pero que hai unha pedra primeira dos cimentos que é a que realmente fai que as construccións se manteñan para sempre, e eso era Pepe Solla, era os cimentos, esa pedra que ademais fixo que todas as que se foron construindo en riba xunto a Amelia, sen dúbida outra sabia, non teño ninguna dúbida, porque esta é unha terra de mulleres rexas, de mulleres sabias que acumulan moito coñecemento, fixo que hoxe pois se xa de herdeiros de algo maravilloso como é a nosa gastronomía e da e de excelencia. Nosa fai 2000 anos éramos o centro do mundo mediterráneo e atlántico, sempre fomos xente emprendedora, xente moi intelixente, xente moi creativa. Nunca fomos periferia, aínda que algúns e algunhas empeñaran en facernos creer isto. E houve xente como Pepe Solla que non solamente era consciente de que isto era así, de que éramos moi grandes, sino que se atrevía a construir en grande, non? E construir un proxecto gastronómico que non solamente é o proxecto gastronómico de Solla, de Casa Solla, da familia Solla, de Pepe Solla, sino que construiu a excelencia gastronómica para o conxunto de Galicia. Por lo tanto, lle debemos moito, non? E é bo que poñamos en valor os mellores dos nosos, non? Que cousa máis grande, non? Nos fai a todos ser tamén e a todas máis grandes. E agora eu entendo perfectamente unha frase que decía Pepe Solla fillo nun vídeo, Fame de Experiencias, que levou 14 premios internacionais, donde poñíamos en valor a gastronomía, as produtoras e a produtoros, todo o que está en torno a esta gastronomía galega tan potente, non? E decía unha frase fermosísima que a min encantoume, pero que agora entendo de donde ven. Decía: nos formamos parte de algo moito máis grande que cada un de nós, e o temos que manter, e temos que facer que continúe, e temos que sentirnos moi orgullosos de iso que nos fai ser quen somos. Amelia, Tete, Suso, Pepe, que vos vou a decir eu de o vosso pai? Sería un atrevemento, non? Non hai nada máis que verbos. A xente sabe quen sodes, e iso ven daquela primeira pedra, daquel cimento que construíron Pepe, que construíron Amelia, e que fixo que hoxe todo o mundo fale da gastronomía deste paraíso no que vivimos, que é Galicia, e particularmente nesta provincia. Vou a ser un pouco chauvinista, eu síntome moi galega, amo profundamente a nosa terra, pero síntome moi desta provincia de Pontevedra, e aquí pois temos moitas estrellas Michelin, Sol de Sol, Estrelas Verdes, e o pai de todo eso chamábase Pepe Solla, como non o íamos a homenaxear. Moitas gracias e parabén, un orgullo. Grazas. Thank you.
choro por quererte, por amarte, por ubicarte. Obsesionada, estás obsesionada, obsesionada, estás obsesionada, obsesionada, estás obsesionada, obsesionada, estás obsesionada. Choro por quererte, por amarte, por picarte. Choro por quererte, por amarte, por picarte. Gracias. Bueno, e agora a continuación, unha das partes máis importantes deste acto, como non podía ser de outra maneira, en representación da familia Solla, Tete Solla. Buenas tardes a todos. Simplemente quería, en mi nombre y en el de mi familia, dar las gracias a todas y cada una de las personas que han hecho posible que hoy estemos aquí en este tan merecido homenaje a mi padre. Porque desde que se nos comunicó la noticia, fue un orgullo tremendo dentro de la tristeza tan grande que teníamos por haber perdido a papá. No existe mejor manera de honrar la memoria de mi padre que con esta placa que marcará con muchísimo orgullo su nombre en la casa, que con tanto esfuerzo él construyó. Quería también dar las gracias a todas las personas que por distintos medios, cuando se supo la noticia, se pusieron en contacto con nosotros para hacernos llegar su enhorabuena por esta distinción. Y también agradecer que después de un año y unos meses del fallecimiento de papá, todavía cuando salgo a la calle no hay ni un solo día que no me paren para decirme el cariño que sentían hacia mi padre y la excelente persona que él era. Sabía que mi padre era una persona muy querida, pero ahora sé que todavía lo era mucho más de lo que yo me podía imaginar. Y además me hace sentirme tremendamente orgullosa de llevar los apellidos que llevo. Por último, no puedo dejar de hacer una mención en este día tan especial para una persona que durante 59 años estuvo pegada a mi padre y sin la cual papá no habría llegado nunca a ser lo que fue. Gracias, mamá, por haber estado ahí siempre. Y gracias, mamá, porque con vuestro esfuerzo y el esfuerzo de todas las personas que trabajaron con vosotros a lo largo de todos estos años, se contribuyó a poner apoyo en el mapa. Porque si había algo que a papá le hacía estar enormemente orgulloso, era el ser de aquí, de Pollo. Por último, simplemente decir lo felices que estamos porque haya llegado por fin este día. Tanto mis hermanos como yo necesitábamos de verdad que mamá viera este homenaje hacia papá. Porque aunque todos perdimos mucho, la que más perdió fue sin lugar a ningún tipo de dudas ella. Porque pasó de tenerlo todo a no tener nada. Mamá, esto te va a dar mucha fuerza, porque aunque sé que te está costando muchísimo adaptarte a vivir sin papá, poco a poco, con todos nosotros, vas a salir adelante. Lo único que me hubiera gustado y que ya no va a poder ser, es que mi padre pudiera haber visto en vida este reconocimiento hacia su persona y el cariño que todo el mundo sentía hacia él. Pero bueno,
Las cosas son como son. Papá, allá donde estés, ojalá puedas vernos. Todo esto es por ti y para ti. Te lo mereces, papá. Gracias a todos con todo mi corazón. E agora xa para rematar, moitas grazas, Tete, por as túas bonitas palabras, por o teu bonito discurso. Bueno, moitas gracias por facernos partícipe e compartilo con nós. E agora, para terminar, como non podía ser doutro xeito, dou a palabra ao noso alcalde de Poio, Luciano Sobral. Hola, moi boa tarde a todas e a todos. Bueno, é difícil a veces actos como estes, como dicía, son importantes, son necesarios, pero son moi emotivos e a veces o corazón pois late e as palabras a veces salen con máis dificultade. En calquera caso, é evidente que nós, cando foi a falta, cando se produciu a falta de Pepe Solla, eu teño sempre tuve unha curiosidade. Pepe era, como todos sabedes, José González Solla, e sempre tuve esa curiosidade porque Solla, o nome do restaurante, porque se fixo a súa vida e o seu nome como Solla. Eu supoño, quero pensar, e seguro, que é por ese cariño que sempre temos as nais, as mulleras, as parellas, os compañeros, compañeiras, os que están máis próximos ao final da nosa vida. E aquí son, sin dúda, nós podemos ser amigos, conocemos a Pepe Solla, eu desde moi xove, de fai moitos anos, pero, dende logo, quen o leva sempre son, evidentemente, sodre vos. Amelia, os fillos, os netos que están, que son os que viñen detrás, e que é difícil recordar unha persona como Pepe Solla. Eu tuve, digo, xa a oportunidade de conocelo fai anos, e Pepe Solla era unha persona que sempre estaba pensando, evidentemente, na súa vida, na súa actividade, na súa familia, como temos que facer todos aqueles que teñamos familia, que todos perdemos a un ser querido, a uns pais, pero, dende logo, Pepe Solla sempre tiña na cabeza a súa familia, é evidente, non pode ser de outra maneira. Pero hai algo, como xa se dixo aquí, que ele nunca esqueceu, que era o sitio onde naceu, por lo tanto, sempre tuvo na cabeza este concello, sempre tuvo na cabeza a nosa terra, e era unha persona solidaria, amiga dos amigos, e que sempre colaborou en todo aquilo no que ele podía. Chámese Club de Leóns, chámese os amigos da Boina, chámese os amigos da Cociña Galega. Quero dicir que Pepe Solla estaba ali onde podía aportar algo á sociedade. E o fixo, e eu creo que o fixo ben. E o fixo e deixou un legado importante, deixou unha herencia importante. Eu teño que dicir que Pepe Solla, o cociñeiro, é o seu herdeiro, pero son tamén os restos dos fillos e netos, que estou seguro que estaría igual de orgullosos deles. E nós estamos orgullosos de ter un veciño como ele. E eu estou orgulloso no sentido de que a Corporación Municipal e aquí presente todos os representantes dos 4 grupos políticos que conformamos a Corporación, que pudésemos tomar, e eu creo que evidentemente que non podía ser de outra maneira, celebrar este merecido homenaxe, este reconocimiento a un fillo privilexio, e un privilexio ter a un home como Pepe Solla no noso concello. Xa se dixo aquí cousas que non vamos a repetir. A primeira estrela Michelin e todo o recorrido e todo o levar o nome de Poio a leía donde iba. Por lo tanto, todo eso creo que está dito. Pero para Poio é un símbolo, restaurante Solla, familia Solla, é un símbolo moito máis alá das nosas fronteiras. Así que, dende logo, debe de estar moi, moi orgullosos e nós, as veciñas e veciños deste concello tamén, de un home como Pepe. Moitas felicidades e a mí me gustaría
quizá o mellor non sei se é protocolariamente o correto. Aquí se falaba de que ese homenaxe merecido pudo haber sido noutro momento, e eu non dudo que non. Pero as cousas tamén viñeron así. O acordo se tomou xa fai un tempo, veo isto que nos está a condicionar a todas e a todos, este momento que é difícil que nos tocou vivir, que nos está tocando vivir, pero eu teño algo que sí que me gustaría aquí entre todos e todas, compañeros de corporación, que me gustaría dedicarlle e facelo na figura da súa dona, da Amelia, que é a insignia de ouro do Concello de Poio, que me gustaría que a levaras na túa solapa en recordo do teu marido. Thank you.